Na interpelación, o ministro de Transportes explicábamos que a modernización da rede ferroviaria galega debía pasar necesariamente pola implantación do servicio de cercanías, se queremos que Galiza este na vanguarda dos medios de transporte do futuro. Se non se garante o tren diario, dificilmente poderemos ter un transporte e unha movilidade sustentável. Galiza necesita unha rede ferroviaria que vertebre o territorio, que o vertebre por completo, que facilite a mobilidade e sexa útil para o tránsito cotidiano, para os usos diarios do transporte. Esta é a función dos trens de proximidade. Esa foi a intención e o compromiso do BNG no acordo de investidura, ser útiles para os galegos e as galegas. Este acordo vaise cumplindo, efectivamente, iniciouse o estudo para a implantación das cercanías ferroviarias en Galiza, nas áreas da Coruña e Ferrol e na área de Vigo-Pontevedra. Polo tanto, o que solicitamos nesta moción é que se axilice ese estudo para contarnos canto antes con este servizo fundamental de proximidade. Cohesionar socialmente Galiza implica que ningunha cidade, que ningunha zona do noso territorio non este adecuadamente conectada por ferrocarril, que non se quede descolgada do mapa ferroviario. Denunciouse en numerosas ocasións polo BNG e por colectivos sociais. Lugo é a grande esquecida e abandonada na modernización ferroviaria. Tanto é así que nin siquiera ten unha conexión directa e áxil con Santiago de Compostela, coa capital do noso país. É hora de remedialo, está no acordo de investidura, estánse dando pasos. O que queremos coa nosa moción é que esos pasos se axilicen, que vayan o máis rápido posible. E actualmente está en preparación o estudio de viabilidade para ver que alternativa é a solución. Ou a variante Curtis-Ordes, da que se leva falando moitos, moitos anos, ou un enlace directo. Tamén é importante mellorar e modernizar a conexión Lugo a Coruña para ter un tren competitivo frente ao coche, para sacar vehículos privados da estrada, para sacar transporte da estrada. É necesario ter un ferrocarril que funcione, que dé servizo, que teña horarios, frecuencias e que sexa competitivo. E tamén era motivo da nosa interpelación e está na nosa moción o eixo atlántico completo. Un eixo atlántico que vaya de Ferrol á fronteira portuguesa, un eixo atlántico que conecte Ferrol con Lisboa, non un trociño do eixo atlántico. Polo tanto, nos queremos que se cumpra, queremos ter ese eixo atlántico, Lisboa, Porto, Vigo, Pontevedra, Compostela, A Coruña, Ferrol. E na prolongación do eixo atlántico cara a Ferrol, débese actuar con celeridade. Tamén nos congratulamos de que onte se empezase a exposición pública do estudio informativo do bypass de Ferrol, que sale onte publicada no BOE, porque se está utilizando unha maniobra de marcha atrás nunha liña do ano 1913. Efectivamente, este bypass de Betanzos leva moitos, moitos anos agardando. E tamén é necesario que se mellore a conexión entre a Coruña e Ferrol para mellorar significativamente a súa funcionalidade e a súa operatividade. E, finalmente, o eixo atlántico tamén hai que conectalo cara ao sur. E para conectalo cara ao sur, para que teñamos a conexión até a fronteira portuguesa e logo a conexión da que é responsable o Estado portugués até Lisboa, é preciso acelerar, é preciso axilizar, porque é fundamental e ten unha importancia económica fundamental para Galiza a conexión con Portugal. O tren actual non pode ser a porta de entrada en Galiza desde Portugal, nen a porta de Galiza de conexión con Portugal. E é fundamental dende o punto de vista económico, social, comercial e cultural, porque con Portugal nos une a proximidade, nos unen moitos lazos económicos, pero nos unen moitos lazos culturais e lingüísticos. Non en vano temos a mesma lingua. Por iso, esta conexión é prioritaria para Galiza e debe ser tamén prioritaria para o Estado. O ministro dixo na súa interpelación que vai dar a prioridade máxima a esta infraestructura de acordo co goberno portugués, que non se vai subordinar nin pospoñer a ningunha outra responsabilidade do goberno.
Polo tanto, ten que haber coordinación con Portugal e ten que o Goberno de Estado, na parte que lle compete, que axilizar a saída sur, completar o estudio informativo, sometelo á exposición pública e axilizar para que a saída sur de Vigo poda estar funcional na contorna... Señora da Silva, debe finalizar a intervención. Remato. Na contorna do 2030. Agardemos que esta moción teña o respaldo da Cámara para que sexa aprobada polo ben dos galegos e das galegas e polo ben das necesarias conexións e servizos ferroviarios que ten o noso país.